No me gusta que se tome pelo desde esta tribuna a xente. E a portavoz do Partido Popular le toma o pelo a cidadanía cando fala desde esta tribuna. Bueno, fai habitualmente, pero desde tribuna máis. E vou decirlo por algo, que plantexa que a resolución será positiva se se demora máis alá dos meses que contón a norma. Pero a mesma norma, se sigues lendo, dice este prazo poderá se suspender pola petición dos informes preceptivos e determinantes que deben emitir os servicios sociais comunitarios. É dicir, os informes por que te otorga a regla se poden demorar e, por tanto, tampouco vai haber eses dous meses. Por tanto, se con tres meses parábamos eso xente, bueno, pois agora tenemos unha demora igual ou peor que antes. Pero aquí, ademais, para que o silencio administrativo sexa positivo, deberá constar no expediente a recepción dos informes preceptivos e determinarse con proposta de concesión da prestación. Por tanto, hai dúas condicionantes para que iso sea así. Non é incondicional que se pasan dous meses automáticamente te otorguen a prestación. Por tanto, vostedes ven aquí e trata de enganar a cidadanía. E xa estamos un pouco fartiños dese tipo de actitudes. E antes se me retirou a expresión políticas criminais. Políticas criminais quer dicir que se cometen actos criminais. E os actos criminais son os que procuran ou cometen un crime. E saben vostedes o que é un crime? Unha acción indebida ou reprensible. Vostedes creen que non é reprimible as accións do Partido Popular conforme da xente? Ou tamén as accións voluntarias de matar ou ferir gravemente a alguén. Eu non digo que vostedes queiran voluntariamente matar a ninguén, pero que provocan morte, sí. E non quero decir que vostedes firan gravemente a nadie, pero as cuchillas da valla que eu sepa do Partido Popular firen bastante gravemente a xente. E senón, non lle vou a pedir a nadie que veña comigo no coche para que non pase o que pasou outra vez. Pero se queredes, vamos xuntos a valla e nos colgamos a ver se temos sorte ou non de sobrevivir a esas cuchillas que faltan. Por lo tanto, hai que ter cuidado cando se fan aseveracións como as que vostedes, porque a vosa política é criminal, porque fire e provoca que a xente morra antes do que debera. Vostedes plantexan cuestións como o que... Vostedes como que era? Non, non, como que era, como que era. Digo, dende a bancada do Partido Popular e dende a súa portavoz se plantexaban cousas que non son reais ao respecto da norma. Se plantexaba, por exemplo, que as axudas de inclusión e as axudas de emerxencia podrían darse en varias ocasións. E a propia norma dice que solamente se poderá dar unha axuda de emerxencia de determinado tipo durante cada ano. Por lo tanto, non é certo que se poden acumular. Se poden acumular para diversas cuestións, pero se te dan unha axuda de emerxencia para alimentos, te dan unha, non te dan máis. E terá que ser en situación excepcionais cando te poden dar máis de unha. Din vostedes que ten unha protección da vivenda. E me explicará como contén protección para a vivenda cando a propia norma deroga o decreto e as axudas para a erradicación da infravivenda. Me pode explicar como se pode entender eso? Como ven vostedes a dizer aquí, que esta norma axuda e protexe o direito a vivenda, cando a propia norma deroga normas anteriores que daban aportacións para erradicar a infravivenda neste país, que existe e moi cerca das nosas casas e da casa da portavoz tamén hai infravivenda, pero parece que alguén non a quere ver. Pero o maior error para nós e para a Alternativa Galega de Esquerda é vencellar a axuda ao emprego. Porque vencellar a axuda ao itinerario de empregabilidade cando o mercado laboral non dá empregabilidade a nadie é un error. Pero que ademais tampouco, e é un concepto, un error conceptual grave, confundir emprego con traballo. Porque a que me pode dicir que as mulleres deste país que estén en situación de exclusión social que perciben unha risca non traballan? Que o sepan moito máis que moitos dos que estamos aquí. Por tanto, non se pode vencellar ao emprego e ao traballo. Porque o traballo o fai calquera persoa, polo menos feito de ser persoa, porque o cuidado dos fillos, a atención, a actividade diaria, o traballo social diario de organizarse para mellorar as condicións de vida de outras persoas, tamén de traballo, porque non é, é un emprego remunerado. E, por tanto, nos creemos que non se pode vencellar unha cousa a outra. Porque estamos eliminando a liberdade, estamos eliminando a posibilidade de que cada un utilice o seu tempo para a elaboración social que determine. Pero que hai detrás, eu decía antes, é ese concepto ideolóxico do Partido Popular, de eliminar a posibilidade de que a xente se autoorganice para combatir as políticas que llevan contra a maioría social
de este país. E decían vostedes que non era unha cuestión de cantidades, e eu sigo insistindo. No mellor dos casos, a percepción por esta aportación estará por debaixo do limiar da pobreza. E se nos creemos que para erradicar unha situación complexa a aportación vai a estar por debaixo do limiar da pobreza, é que estamos nun error. Non se pode consentir. E por eso nos vamos a apoiar as emendas do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista, pero nos gustaría que o Partido Popular, cando menos, tivese en conta dúas posibilidades. A primeira, incrementar as cuantías porque é necesario para a dignidade das persoas. E a segunda, eliminar a excepcionalidade para recibir a prestación cando tens menos de 26 anos a cuando eres maior de 65. Nos creemos que se darán as condicións de exclusión, non se pode plantexar que unha das cuestións para recibir unha renda se tens menos de 26 anos é ter fillos, por exemplo. Creemos que debe ser incondicional. Por lo tanto, está na súa man, e que unha lei sexa necesaria non quere dicir que sirva calquera lei, e esta lei non vai a solucionar os problemas de inclusión social deste país.